moitas grazas por estar aquí nesta entrega da 13ª edición dos premios José Sellier, uns premios que decimos sempre que son esencia da propia Academia. É especial participar nos premios José Sellier porque efectivamente teñen un componente social que os fai incluso máis importantes. Cuanto máis quero yo verte, máis lejos te máis... Recollemos e aceptamos este premio en nome dos centos de compañeiras que dende 2006 veñen facendo de Cima un referente, un refuxio e un lugar de loita polas mulleres do sector audiovisual.